A constitución da Mesa Local de Coordinación Interinstitucional contra a Violencia de Xénero xa fora aprobada pola Corporación Municipal no ano 2020, pero por diferentes motivos aínda non se puxera en marcha. A proposta será levada novamente mañá a pleno para a súa activación definitiva, sendo ademais unha das prioridades da edil de Igualdade, Dores Torrado, cando chegou ao goberno municipal. Esta proposta foi xa aprobada no seu día, un acordo de impulso por parte da Corporación Municipal no ano 2020. Certo que é que por uns motivos ou outros non se chegou a iniciar o que é a aprobación de xeito formal na Corporación Municipal, e foi un dos primeiros obxectivos que me marquei unha vez chegada á Concellería de Igualdade, poñer a funcionar esta Comisión de Coordinación contra a Violencia de Xénero. Con este órgano o que se busca é desenvolver accións e garantir a igualdade plena entre homes e mulleres. Levamos dende o mes de xaneiro, dende a área de igualdade, desenvolvendo accións que supoñan o xérmolo que vai a ser despois a praxis, o día a día desta mesa de coordinación. Segundo explicou a propia edil de Igualdade, a finalidade é que a mesa se reúna alo menos de xeito semestral. Estará constituída por persoal técnico municipal do Centro de Información á Muller e Servizos Sociais, a Policía Local e outras forzas e corpos de seguridade do Estado, así como tamén por representantes dos ámbitos sanitario e educativo, entre outros.